En o ámbito do turismo, plantexei unha baixada do IBE, do Imposto de Valor Engadido para o Sector este ano e o ano seguinte, durante o ano 20 e ata 31 de dezembro do ano 21. Plantexei baixar o IBE nos servicios de hostelería, nos balnearios, en a restauración do 10% actual o 4% ata o 31 de dezembro do ano 21. Estou convencido que isto non vai a disminuir a recaudación fiscal, senón que vai a incrementar.